Hoxe a David apetecelle culán de torta de Santiago do Pampín, pero como non podemos ir, voulla facer na casa. Seguro que non queda tan rica, pero vamos a intentarlo. O ingrediente principal é, como na torta de Santiago, a amendua cruda sen pel, moída, e para que perda ese sabor a cru, ímola facer no forno durante 10 minutos a 120 grados. A lista de ingredientes, as cantidades exactas e os pasos detallados deixóvolo escrito na descripción, pero de verdade que é unha cousa super sinxela, así que vamos para lá. En concreto, da amendua moída vou utilizar 215 gramos. Vamos a meter a amendua no forno e mentre se fai, imos preparar o resto de ingredientes. Nun bol imos botar 4 ovos. Mais ou menos a pel da metade do limón. Rallamos só a parte amarela e mesturamos. 30 gramos de fariña de trigo. Mesturamos todo para que se incorpore. Imos preparar unos moldes deste estilo que poden ser destes de reutilizar ou dos de usar e botar, e ímonos preparar cun pouquiño de manteiga para que non se pegue. Vale, máis ou menos así. Unha vez que a amendua está ben torrada, botámola sobre os outros ingredientes, incorporámola e rematamos cun pouco de batidora para que non queden grumos. Agora xa podemos pasar a botar esta mezcla nos recipientes individuais. Doulle unos golpes para que se asiente a masa. E agora isto ímolo deixar no conxelador durante al menos 3 horas para que se quede ben conxelado e ao meterlo no forno, o centro tarde máis en facerse e así quede máis líquido. Despois dese tempo, sacámolos do conxelador e precalentamos o forno 5 minutos a 240 grados. Os metemos e os facemos durante uns 10 minutos, os sacamos e os deixamos 2 minutos máis no frigorífico para que atemperen. Finalmente xa os desmoldamos e os cubrimos con azúcar glas, sempre poñendo primeiro a cruz de Santiago para que quede a silueta. Vamos probar a ver que tal quedou. Quedou bastante rica, lograda, pero a verdade é que seguimos tendo moitas ganas de ir ao Pampín e tomar a súa, que é deliciosa. Está rico, pero nada que ver co de Pampín. E por certo, a cruz de Santiago fíxena así. Chao!